One foot in front of the other. I don't do this for the riches, I'm infected, my condition is I'm always in my head. These words are my religion, I'm obsessed, it's by decision, I'ma do this till I'm dead, yeah. Set me on fire, set me on fire. Whoa, whoa. I'm still alive, I'm still alive. Whoa. But you didn't think that I'd come back to life. How you faster, everlasting. Padexando desembarcan a Coruña. A capital herculina recibiu o pasado 20 de setembro os máis de 200 participantes da Ocean Race. A terceira edición desta proba de surf ski tamén exerceu de Campeonato Galego 2020 na modalidade de kayak de mar. 24 equipos de Galicia e de Asturias acudiron ao evento organizado pola Sociedade Deportiva Xubias, en colaboración co Concello da Coruña e coa Federación Galega de Piragüismo. A praia de Riazor era o punto de partida esa travesía na que o deporte, a aventura e o turismo se dan a man. Trátase de padexar entre ondas e cunhas vistas abrallantes da cidade de Cristal. Recibidas as pertinentes indicacións, todo estaba preparado para que dera comezo o percorrido con final no Areal de Oza. Entre as medidas establecidas no protocolo anti-Covid do piragüismo galego está a de evitar as saídas multitudinarias. Por iso, os padexeiros foron entrando na auga por quendas. Achegábanse ao punto de inicio os seniors, os veteranos e os xuvenís. E cos K2 Sprinter poñíase en marcha a terceira Ocean Race Cidade da Coruña. De seguido arrancaban os kayaks individuais Sprinter, coa urbe coruñesa ao fondo, no mar aberto da enseada d'Orzán, lanzábanse a competir os kayaks tradicionais e as canoas. As condicións foron bastante favorables nun campo de regatas que nun día de climatoloxía adversa pode converterse nun verdadeiro inferno. Todos os barcos que estaban en liza debían completar os 10 kilómetros coa Torre de Hércules presidindo o primeiro treito da proba. Este sector era o máis exixente porque aínda que non había excesivas ondas, os padexeiros teñen que saber surfealas. A altura deste monumento Patrimonio da Humanidade, as posicións xa estaban bastante definidas en case todas as categorías. Ao paso por esta bolla podíase comprobar como se cumprían os prognósticos no K1 Sprinter co tricampeón de España Kiko Vegas á fronte da proba. Moi preto do asturiano pasaba o seu compañeiro de equipo no Ribadesella, Luís Amado. Os padexeiros poñían rumbo a Ría da Coruña, bordeando a Torre de Hércules. Non tiña demasiado tempo para contemplala Vegas, apertando para non ser cazado polo seu perseguidor. O home que lideraba a carreira viña de percorrer a fin de semana anterior nada máis e nada menos que 108 kilómetros dunha tacada en augas asturianas. Coleccionista de retos, a diferenza de Vegas sobre Amado, roldaba os 15 segundos. Transitando o carón da Caracola, atopamos o terceiro clasificado, outro asturiano como Javier López, representante do conxunto Los Cuervos. Avanzamos cara a meta e xa en plena ría, os dominadores do K2 Sprinter empezaban a saborear o triunfo. Esta proa é a da embarcación de Roberto Geringer e Alberto Llera. Os do piragüismo Elsella exhibían coordinación achegándose ao porto da Coruña. Esta parte do percorrido adaptábase mellor ás condicións dos especialistas na pista e dous foras de serie en augas tranquilas marchaban en segunda posición. O campeón olímpico en Pekín, Carlos Pérez Rial Perucho, formou tándem con Carlos Arévalo, que aspira a estar no K4 español nos Xogos de Tokio. Dupla de moitos quilates, a do Cangués e o Betanceiro. A coroa autonómica tamén a buscaban os terceiros clasificados, Jaime Sobrado e Aitor López, do Líbico. E os cuartos, Alejandro Pereira e Francisco Gómez, das Xubias. Outro representante da familia Pérez Rial, Jesús, marcaba pauta nas OC1. O do piragüismo Aldán e o gran especialista galego neste barco.
Comezamos na aproximación ao areal de Oza, onde a Ocean Race cidade da Coruña ia coñecer o nome dos primeiros gañadores da súa terceira edición. As entradas na liña de meta comezaban cos vencedores no K2 Sprinter Senior. Despois de 41 minutos e 10 segundos de esforzo, Gerín Gerellera celebraban o seu triunfo. Os asturianos impuxéronse por diante de Perucho e Arévalo. Bueno, pois a regata foi moi bonita, a pena que non había ondas para disfrutar desta paisaxe tan bonita. E bueno, non era a primeira vez que montábamos nunha carreira en SS2 e a verdade foi unha experiencia increíble, aínda que sufrimos un pouco. Sí, la verdad que cambia muchísimo de una pista aquí al mar. Aquí en el mar necesitas coger la ola, surfearla y ir entre ellas, porque si no la velocidad se frena mucho. Entonces, bueno, fuimos haciendo como podíamos y somos muy pisteros, la verdad, los dos, y tiramos como pudimos, pero muy bien. Nunca tuve o placer de competir aquí, esta é a primeira vez e encantoume. Ver a Torre de Hércules desde a auga era unha paisaxe increíble. Felicitábanse Sobrado e López, terceiros na categoría senior. O triunfo nos xuvenís quedou no club anfitrión. Venceron José Gómez e Martín Gaiteiro das Xubias, superando en 44 segundos a Mateo López e Jorge Rodríguez. O dúo do Cabanas KDM. Xunto a estes xuvenís concluían os gañadores nos veteranos B, Carlos Besada e Ignacio García do Portonovo. Neste sprint estaba en xogo a terceira plaza no podio xuvenil. Brai Rosendo e Abel Fernández do Cobres bateron por centímetros a Alex Campos e Pablo Álvarez do Piragüismo Líbico. Non se lle escapou o primeiro posto na competición individual de kayak senior o asturiano Vegas. Bueno, una regata que pintaba con que podríamos tener un poco de mar, interesante para andar surfeando, pero bueno, no apareció nada de viento y el mar también pensábamos que iba a haber un poco más de fondo y al final no se convirtió en una regata, vamos a decir, de palear y bueno, se trató más de meter ritmo que de exprimir las condiciones de un surf esquí. Comentaba Vegas a regata co seu compañeiro de equipo Amado, que entrou a 15 segundos do gañador. Tamén se foi para Asturias o triunfo no K1 xuvenil, Alberto Llera do Sella, non deu opción aos outros juniors. O triplete dos padexeiros do Principado na categoría senior completou no López. O primeiro galego nesta clasificación foi Luís Blanco do Cirrete, que entrou quinto. Neste desfile incesante de padexeiros polo Porto da Coruña, quedaban podios por definir. O treito final dos 10.000 metros de percorrido chegaba sorrinte a muller que lideraba a proba senior, María del Palacio, do Olívico. Gañadora 2 semanas antes do trofeo Cidade de Vigo de kayak de mar, a súa vantaxe superaba o medio minuto respecto a local Elena Torreira, das Xubias. O terceiro mellor tempo entre as mulleres e a camiño de marcalo a líder nas veteranas A, Verónica Carrera, do Olívico. Seguía constante co seu ritmo Jesús Pérez. As 11:01 saíran xunto aos kayaks tradicionais e o máis rápido nesta especialidade foi Manuel González, do Piragüismo Rianxo. Aproximábase a conclusión Eva Carballa, do Vila García, quen ia colgarse o ouro no K1 Sprinter xuvenil. Xa albiscaba a chegada de Ian Vázquez, encargado de selar o dobrete do Piragüismo Rianxo no kayak tradicional. Por mor da pandemia, esta temporada o calendario de regatas de mar quedou prácticamente reducido ao mínimo. Por iso, completar esta edición da Ocean Race tivo un significado especial. Fechaba a súa participación Pérez, o do Ría Aldán, engadiu na OC1 outro triunfo ao seu palmarés. Na liña de meta tamén se confirmaba a vitoria de Caraballa no K1 xuvenil, e unha vez que remataron os maiores, o protagonismo nas augas coruñesas asumiuno a categoría cadete. Primeiro saían os K2, a distancia a percorrer por estas embarcacións era de 5 kilómetros. Mesmo reto que os barcos individuais, que se activaban a continuación xunto a unha boa representación de practicantes do Padexo AP. O vento apenas se facía notar nun día cada vez máis soleado, polo que esta regata ia ser unha cuestión de velocidade. Os máis rápidos na posta en escena dos K2 foron Óscar Pérez e Hugo Otero do Olívico. O seu carón situábanse os seus compañeros de club Héctor Herrera e Pablo Alonso. Este terceto pechábano o Rodríguez do Fluvial o Barco, Daniel e Juan José. A cabeza da carreira dirixíase cara ao Castelo de Santa Cruz, onde realizaban un cambio de sentido.
mandaban as dúas parellas do piragüismo olímpico e na loita pola terceira praza metíanse de cheo Daniel Tellado e Valentín López do Cabanas. O trío de kayaks perseguidor comandábano Ángel Míguens e Miguel de la Torre do Vilagarcía. O xiro permitía aos padexeiros comprobar como marchaba a proba e no K2 mixto eran Laura Tubío e Ismael Laíño do Rianxo os primeiros en virar. Xusto detrás deles aparecían os K2 que lideraban a proba feminina, o de Amalia Burgoín e Aroa García do Kayak Vigo e o de Carmen Mosquera e Celia Guerreiro do Náutico Miño. Igualdade máxima entre as rapazas, o mesmo que na pugna polo segundo posto na categoría mixta, que de momento pertencía a Sara Avalo e Andrés Nava do Vilagarcía. Alcanzaban a bolla os dous K1 que abriron oco dende o principio. Viraba máis aberto Martín López, representante do Cabanas, e polo interior intentaba meterse Daniel Fernández do Olívico. O triunfo individual cadete estaba entre eles e por detrás Ignacio Rodríguez buscaba outra praza no podio pro Cabanas. Na competición femenina tamén brillaba o Club do Eume con Andrea García marcando un ritmo que non puido seguir ningunha outra cadete. Botando unha ollada atrás, confirmaba que ia segunda Esther Liñares do Cambre. Cambio de sentido en Santa Cruz, agardaba o veterano Marco Rodríguez do Náutico de Cobres, establecendo a primeira referencia para os participantes no Padexo a pé. 5 kilómetros era unha distancia considerable nesta modalidade do stand-up que require equilibrio e resistencia a partes iguais. Na busca do final no areal de Oza, Nerea Comojo do Rianxo semellaba ter no peto a terceira posición no K1. Tampouco se debía escapar a Andrea García o triunfo. A do Cabanas mantiña concentración e non paraba de aumentar a súa vantaxe. Mentres, o seu compañeiro de club, Ignacio Rodríguez, ia descontando metros para rubricar a súa presenza no podio como terceiro. Estamos na liña de meta onde Pérez e Otero vencían cun tempo de 21 minutos e 32 segundos por diante do outro dúo do piragüismo olímpico, o de Herrera e Alonso. Ouro e prata para os vigueses e o terceiro chanzo do caixón correspondía ao Rodríguez do Barco. Piques de rematar, os gañadores mixtos Tubío e Laíño do Rianxo e as súas costas lanzábase o sprint pola vitoria no K1 masculino con López do Cabanas impedindo que adiantara Fernández do Olívico. Aínda máis axustado estivo o desenlace do K2 feminino con Mosquera e Guerreiro do Miño superando a Burgoín e García do Kayak Vigo. Terceiro posto no K1 para Rodríguez do Cabanas e o Club do Eume tamén se facía co bronce no K2 feminino grazas ás Marías, Rodríguez e González. Seguían as alegrías pro Cabanas coa vitoria de García no K1 feminino impúxose con solvencia por diante de Liñares do Cambre e de Comojo do Rianxo. Podios dos kayaks xa establecidos, a atención centrábase no Padexo a pé. Marco Rodríguez resistía na primeira posición e facíao cunha cómoda renda por riba dos 3 minutos. Con paso firme o do Náutico de Cobres mantiña a súa velocidade cruceiro. Lucas Lago do Olívico acariciaba a segunda praza nos veteranos, pero viña pisando os talóns Pablo Codesido do Portonovo. Esforzo final de Rodríguez, aumentando a súa frecuencia para deter o reloxo en 31 minutos e 17 segundos. O do Náutico de Cobres festexábao por todo alto. No podio ia estar escoltado por Lago, que resistiu na segunda praza, e por Codesido. Fermoso pulso como broche a unha gran Ocean Race. A verdade é que foi, se se pide a propósito, non sale mellor. O escenario é inmellorable, a paisaxe é espectacular, as imaxes que produce que no real esta cidade, decían os padexeiros, non? Cando chegaban decían que fora espectacular, que iban padexando e mirando, por exemplo, o pasar o carón da Torre de Hércules, que realmente é maravilloso, e tamén salientar o éxito desta travesía, desta regata,
tendo en conta o momento difícil que estamos atravesando, non? No mundo en xeral, pero no mundo do deporte que tanto está afectando e que fai tan complicado organizar este tipo de eventos, pero que, bueno, hoxe podemos decir que foi todo un éxito de participación, éxito de seguimento de protocolo, é que saiu todo a pedir de boca, a verdade, e o maravilloso é ver como se marcha a xente feliz e contenta. Perfectamente puidemos disfrutar todos deste espectáculo. Imos coas clasificacións por equipos. Na masculina, primeiro posto pro piragüismo olímpico, segundo Cambados, terceiros os anfitrións as Xubias. Na táboa feminina, o Kayak Vigo levouse o triunfo por diante do Náutico de Miño e do Olívico. Clasificación mixta, co Cambados no máis alto, igualado a puntos co Rianxo. Terceira praza pro Cabanas KDM. En Aseral, o Olívico proclamouse campeón, segundo o Kayak Vigo, terceiro o Cabanas. A cerimonia de podio comezou con Perucho e Arévalo como campións galegos xuntos gañadores do K2 da Ocean Race. No K2 senior mixto venceron Juan Ramón Suárez e María Vázquez do Cambados. No K2 veterano mixto, Rosa Barros e Ricardo Fernández do Kayak Vigo. K2 veterano A masculino, Juan Gago e Emilio Mediavila do Olívico. Gañadores do K2 veterano B, Carlos Besada e Ignacio García do Portonovo. No K2 junior, triunfo local con Gómez e Gaiteiro das Xubias. A un tradicional senior venceu Manuel González do Rianxo. Podio da carreira do campeonato K1 juvenil con Alejandro González do Olívico facéndose co título autonómico. Pérez do Aldán, gañador na OC1. K1 veteranos A, Fernando Estevez do Cambados. K1 veteranos B, Sergio Cabielles do Sella. K1 veteranos tradicional, Fernando Ansedes do Narón. O K1 juvenil feminino gañou Carballa do Vilagarcía. Del Palacio do Olívico, primeira clasificada no K1 senior. Carreira tamén do Olívico, vencedora nas veteranas A. E no K1 tradicional subiu o chanzo máis alto Modesta Vázquez do Kayak Vigo. Foi os cadetes no K2 mixto, primeiro posto para Tubío e Laíño do Rianxo. No K1 masculino, triunfo de López do Cabanas. Os gañadores no K2 masculino foron Pérez e Otero do Olívico. Andrea García do Cabanas impúxose no K1 feminino. No K2 ouro para Mosquera e Guerreiro do Miño. O Dios do Padexo AP, gañador senior Federico Martín do Cobres. E no veterano Rodríguez, tamén do Cobres. O asturiano Vegas triunfador no K1 Sprinter Senior, categoría na que o título galego foi para Luis Blanco do Firrete. E por equipos, o Olívico adxudicouse a Seral neste éxito organizativo da Sociedade Deportiva As Xubias. O slalom olímpico volve apavesando. A pandemia deixounos durante moitos meses en competicións nesta modalidade. Unha paréntese que rematou o pasado 13 de setembro no Río Miño o seu paso polo municipio pontevedrés de Arbo. Nun dos escenarios máis clásicos desta especialidade, disputouse o Campeonato Galego 2020. O esforzo dos clubs participantes, do Concello Anfitrión e da Federación fixo posible que o slalom olímpico puidera celebrar a súa gran cita autonómica nun ano tan complicado como este. A modalidade das portas e dos remontes non deixa de medrar en Galicia. Unha semana despois deste evento, o noso piragüismo contaría con 3 padexeiros formando parte da selección española no Europeo de Praga. Ese trío de internacionais non estivo en Arbo,
pero sí moitos dos talentos que aspiran a seguir os seus pasos e que volveron lucir un dorsal grazas á excelente coordinación dos seus responsables. Na organización pois implicáronse todos os clubes participantes, sobre todo os máis perto, como son os Teixugos de Goián, nós que somos de Mondariz do Clube TEA e o Clube Penedo de Caldelas de Tui, apadrinados, por suposto, e unificados baixo os criterios da Federación Galega de Piragüismo, que aportou moito personal, pero sobre todo foi a vontade dos clubes galegos deste ano, debido ás circunstancias, non quedarnos sin campeonato. Os padeseiros atopáronse un caudal regular e suficiente para poñelos a proba. Despois da quenda clasificatoria, a encargada de abrir as finais foi a única kayakista infantil, Sara Fernández. A do piragüismo Dumbría perdeu o control da súa embarcación na zona máis complicada e non puido rematar a proba. Su campeoa galega o ano pasado, desta vez asinou un abandono. No kayak cadete feminino houbo cara a cara entre dúas representantes do Deportivo Miño os Teixugos. Alba Soutelo remontaba con acerto nesta porta, pero non puido achegarse o tempo da súa compañeira de equipo Ainhoa Barreiro. A gañadora, unha deportista que xa ten representado a selección española, realizou un percorrido inmaculado. Ningún erro, e título autonómico. Entre tempo e penalizacións, Barreiro venceu por 25 puntos de diferenza. Aparecía en escenas categorías masculinas, na C1 infantil, só compareceu Aarón González. O do Penedo Te Importa baixou rápido e acumulou 4 puntos de penalización tras completar o percorrido sen excesivas dificultades. Dun talento precoz como de Aarón, pasamos a outras promesas que xa son case realidades. Na C1 Junior, Samuel Castro, dos Teixugos, desafiou o bloque do Penedo e conseguiu o terceiro posto. O duelo polo título estivo do máis igualado. Brais Carí de Borja González igualaron a 94 puntos e decidiron os decimais. O gañador acumulou 6 puntos de penalización por 2 do seu compañeiro de equipo, pero foi máis rápido por 4 segundos e iso bastoulle para gañar. Primeiro González e segundo Caride no dobrete do Penedo Te Importa. Imos cun dos pratos fortes do campeonato, a C1 Senior. Co bronce fíxose Axel Afonso do TEA Mondariz, penalizado con 8 puntos. Non cometeu ningún erro Marcos Fortes do Penedo Te Importa, lixeiramente máis lento que Afonso, pero máis seguro. O triunfo correspondeu a Brais Castro dos Teixugos. Ninguén baixou en menos tempo que el e axustou o máximo nas portas. Bastante ben, a verdad, un día moito de calor, agua, un nivel bastante xustillo, pero bueno, ao final entre todos conseguimos facer unha proba sin problemas e todo no sitio, e creo que bastante ben, a verdad. Título para Castro, con 2 puntos de vantaxe sobre Fortes. Terceiro, Afonso. As augas do Miño agardaban os kayakistas infantís. Na quenda final vemos en acción o terceiro clasificado, Brais Sánchez, do Dumbría. O compañeiro do seu equipo, Martín Fernández, obtivo a segunda posición. Os dous representantes do conxunto Fisterran non tiveron opcións de victoria ante a actuación rubricada por Valentín Varela, do Penedo Te Importa. Pasando correctamente por todas as portas e rebaixando en 14 segundos o tempo do segundo clasificado, obtivo un triunfo incontestable. Slalom e garantía de imaxes espectaculares e o público puido gozar dun campeonato de nivel con padeseiros que apuntan alto como o cadete Sergio Rodríguez. O kayakista dos Teixugos estivo nos tempos dos máis rápidos entre os juniors, aínda que cometeu un par de erros nas portas. Un deles cando xa tiña feito o máis difícil. Rodríguez foi o único cadete que competiu en Arbo. Houbo escaseza de participantes no Count Junior, o TEA Mondariz copando o podio. A pugna entre compañeros de club estivo do máis axustada. Mario Otero rematou terceiro a 30 centésimas e cos mesmos puntos de penalización que Cándido Acuña. Un erro máis cos seus compañeiros cometeu Pablo Vázquez, pero foi o máis rápido por 2 segundos de diferenza e iso bastoulle por moi pouco
para levarse ouro. Perfecta esta manobra e título acudindo os decimais para Vázquez. A segunda competición senior da xornada era o K1, cotea de novo como dominador. Andrés Alonso aumentou a colleita de medallas dos de Mondariz, conseguindo bronce. Segundo foi Marcos Fortes, do Penedo Te Importa, repetindo o seu resultado da canoa. Na C1 a superar a Axel Afonso, pero nesta ocasión o do Tea Mondariz estivo intratable. Foi o que menos puntos de penalización sumou, 2, e ademais mellorou en 25 segundos o crono de Fortes. Este é un campo algo complicado e moi bonito tamén, moi interesante, tanto para a afición como para os que competimos. Tiña unha parte complicada alrededor da porta 8, 9, 10, hai un par de portas difíciles de negociar. Ainda así quedou un percurso moi bonito e moi interesante. Clasificación K1 Senior co título de Afonso por diante de Fortes e de Andrés Alonso. No programa individual só restaba unha categoría, a canoa cadete. Ainhoa Barreiro buscaba dobrete, pero desequilibrouse e quedou fora da competición. Este inesperado baño no miño deixou vía libre a súa compañeira dos Teixugos para conquistar o título. Alba Soutelo tamén tivo bastantes problemas, pero mantívose como puido en riba da súa embarcación e con sufrimento logrou alcanzar a liña de meta. Unha vez rematadas as probas individuais, polo miño abaixo lanzáronse os tríos das competicións de patrullas. Na contrarreloxo por equipos en kayak, 2 tercetos do Tea Mondariz ian subir o podio. O bronce recaeu en Axel Afonso, Darío Míguez e Andrés Alonso. O segundo mellor rexistro rubricou no Penedo Te Importa, con Michael Alonso, Iago Varela e Fran Otero. Mentres que os indiscutibles gañadores foron o conxunto do Tea formado por Cándido Acuña, Mario Otero e Pablo Vázquez. Aínda que se lles complicou esta porta, avantaxaron case en 20 puntos os subcampións. As augas que marcan a fronteira entre Galicia e Portugal estaban no seu punto para que as patrullas en canoa resultasen do máis divertidas. O equipo do Tea, que finalizara terceiro no kayak, desta vez rematou segundo. Iso sí, Axel Afonso, Darío Míguez e Andrés Alonso acumularon ata 210 puntos en penalizacións. Non foi a súa mellor baixada. Menos problemas tiveron os gañadores, o trío de Marcos Fortes, Borja González e Brais Caride. Os do Penedo Te Importa venceron con facilidade despois de cometer 4 erros nas portas. Nesta especialidade hai que saber coordinarse para que a conta de penalizacións non se dispare nas 18 portas do percorrido. Triunfo do Penedo na C1 para baixar o pano da competición. A proba desarrollouse moi ben. O caudal estuvo estable todo o día, o cual garantiu que todos os competidores foran en igualdade de condicións. A peculiaridade deste río pois é as fortes oscilacións de caudal que ten. Neste aspecto pois o embalse de Frieira portouse moi ben regulando o caudal. E a nivel deportivo pois era unha proba bastante dura, no que se demostrou ben o nivel dos que entrenan máis e dos que entrenan menos. Iso quedou ben demostrado aquí. Clasificación por clubs, primeiro posto pro Penedo Te Importa, segundo o Tea Mondariz, terceiro os Teixugos, cuarto o Dumbría. As medallas agardaban para premiar os máis destacados. Podio do K1 cadete con Ainhoa Barreiro como gañadora. Na C1 Junior venceu Borja González. Na C1 Senior título para Brais Castro. O campeón cadete no K1 Sergio Rodríguez. Pablo Vázquez liderou o triplete do Tea no K1 Junior. Axel Afonso impúxose no K1 Senior. Na canoa feminina subiu o caixón máis alto Alba Soutelo. E nas patrullas o Tea adxudicouse o kayak, mentres que o Penedo fíxose co primeiro posto na canoa. O club de Caldelas de Tui tamén recolleu o trofeo como gañador por equipos. Isto foi todo. Ata o vindeiro programa e sigan padexando.